A Confraría de Ribeira está a realizar probas para coñecer o estado dos bancos marisqueiros. Porán o foco no tamaño do produto, o que definirá a data de inicio da nova campaña marisqueira. A apertura das concesións marisqueiras de Ribeira realizarase previsiblemente en novembro, mentres a agrupación de mariscadores da confraría local centran os seus esforzos en comprobar o estado dos bancos marisqueiros. Bueno, pois ainda de momento o tema das concesións ainda vamos a evalualo. Está o presidente ca súa agrupación mirando, vamos a facer outras pruebas, vamos a evaluar máis ben os tamaños e as capturas que hai, de un pouquiño cedo para nós, para a nosa cofradía, para abrir as concesións. A actividade volverá en novembro, data que se foi atrasando cos anos, xa que hai uns anos o marisqueo comezaba en outubro. Somente polo tamaño do marisco, non? Víamos que cada vez iba desobando moito máis tarde, non alcanzaba moitísimo produto, máis do 50% o tamaño que era reglamentario, entón fomos retrasando un pouquiño. Xa te digo, temos que evaluar a ver como, cando fagamos as pruebas, a ver como que tamaño ten, a ver canto máis se pode adiantar ou atrasar ou ainda. Nas mostraxes que se realizaron a toda agora recóllense diferentes datos e medidas dependendo de que bancos marisqueiros se analicen. Hai zonas que sí que ten un tamaño bastante razonable, pero outras zonas ten un tamaño ainda un pouquiño pequeno, non? Vese que non desarrollou moito. Entón vamos a evaluar ben as zonas, a ver como podemos facer, en que fechas poderemos abrir. Pero bueno, xa te digo, vamos a empezar para a semana que ven a facer muestreos e mirar a ver cando podemos abrir.